Pois é curioso porque tiña traballado con persoas que teñen unha característica moi especial, o autismo, pareceme unha forma de unha enerxía moi especial esta xente, no? E en canto me chamachedes para colaborar neste proxecto, enseguida me lancei porque, bueno, teño quizá esa facilidade para toparme coa xente e comunicar sensacións e creo que é un pouco o meu traballo diario, no? Comunicar unha especie de unha serie de sensacións e foi un maravilloso proxecto. E a experiencia con Cristian, pois, moi enriquecedora, polo menos para min. Quedamos como de coleguitas, bueno, falando así entre nós, aplaudíndonos e abrazándonos. Foi, desde o primeiro momento, o primeiro abrazo creo que foi a clave da conexión durante esta mañá que estivemos xuntos. Tirámonos polo chan, abrazámonos, sorrimos, ensinoume o que lle gustaba, que era tirar fotos, quere ser fotógrafo e finalmente está convencido de que quere verme na televisión. Así que, bueno, xa teño un colega e Cristian maravilloso e a experiencia moi bonita.